Outra vez eses gamberros pintando as paredes. Pensan que me van meter un gol. Abelino, que? As voltas co fútbol en horas de servicio? Isto non é un balón, Balbina. É o globo terráqueo. Algún perillán anda emporcando as paredes do barrio. E vaille caer en riba todo o peso da lei. Vaxe tirar o código penal á cabeza. Sería boa idea. Va, cousa de rapaces. Falando de rapaces, non será o teu marido o artista? Imposible. Miro, aínda non sabe que a terra é redonda. Ten unha boa coartada. Seguirei investigando. A policía non é parva. Ata logo. Balbina, de compras? Non, de pasea a Locan. Non ve las bolsas. Vas pasear ao can e volves chea de bolsas. É a maldita sociedade de consumo. Nós non temos can. Calquera excusa boa para gastar os cartos. Non tes can e o sacas a pasear. Bo, Aquí te lo correo. miro, a ver. Que pasa? Colle esas cartas, home, non ves que estou sen mans? Sen más. E que fixeches coas dúas que tiñas cando saíches da casa? Teños ocupadas coa compra, pasmón. Ata logo. A logo. O traballo máis duro sempre me toca a min. Ala, a cargar coas cartas. Ai, gracias, miriño. Chamáchelo pintor? Xa ves como están as paredes. Sí, chamei esta mesma mañá. É que dixo? Dixo, aquí Barreira, dígame. Ti és parvo. Dixécheslle que o bar necesita unha man de pintura. De pintura non falamos nada. O que necesitamos é un pintor. Moi ben. E o prezo? O prezo dos pintores depende do tamaño dos cadros, non? O que hai que pintar son as paredes, Miro. És un perfecto inútil. Xa, pero non o digas como se fose un defecto. Onde vai a señora Carmen? Miña nai non sabe pintar. Xa pensei en nela para forrar os cartos do pintor, pero... Tua nai tiña que estar facendo as empanadas que xa son horas. Vai na asociación esa da terceira idade. Pasa a vida ali. E Balbina, a traballar. Tedesme contenta entre a nai e o fillo. Pero se eu non vou nunca á asociación da terceira idade. Porque ti aínda estás na infancia mental. Me cago no mundo. Que pasou? Unha carta de Facenda. As cartas de Facenda non morden, Miro. Non morderán, pero chupan o sangue. A saber que declaración faríades ti e Antón, o teu asesor favorito. Axudounos pas pallás. Ai, así, xa quedo eu tranquila. A ver... Teño que ir ao cárcere. Pero que dis? Facenda devolvenos 300.000 pesetas. A cambio de que? De nada. Eses cartos son nosos. Sí, 300.000 pesetas. Podemos repartilas a medias. Sí, 150.000 para pintar o bar. 150.000... Para min, que ti acabas de gastar a túa parte pintando o bar. O bar é dos dous, listo. Xa, pero con que o pinte un chega, non? Moi gracioso. Coas outras 150.000 podíamos ir de viaxe. Hai anos que non saímos. Como que non? Se estamos sempre polos bares. Estamos sempre neste bar. Non, eu falo dunhas vacacións de verdade. Ir ao estranxeiro, coñecer xente. Claro. Podemos ir a Roma. Anda, miriño, mentres pintan o bar. Marchar mentres o bar está pechado non ten gracia. Eu prefiro ir agora, que así non traballo. Vai, Asame. Por que caeu o Imperio Austrohúngaro? Resposta. Tropezaría nunha pedra. A este non sei se suspendelo por parva ou por listo demais. Ai. Sí? Hola, boa. Que comes na asociación de terceira idade? Sí, xa yo digo mamá, vale? Chao. Mamá, que... Xa. Gustaríame saber o que fai a túa avoa todo o día nesa asociación. Mata o tempo, supoño. Pois coa cantidade de tempo que mata ali vai acabar por ser unha asasina famosa. Non exaxeres. Non exaxero, non. Non fixo nin os chocos, nin o caldo, nin as empanadas. E a empanada mental de papá non che serve, claro. Do teu pai nin me fales. Xa non sabe que inventar para non levarme unha semana de vacacións. Non necesita inventar nada. Con dicir que non temos cartos. Pero cartos temos. Mira, Facenda vai nos devolver máis do que esperábamos. De veras? Sí, podemos pintar o bar e ir tomar o aire cos cartos que sobren. Pero papá faise o tolo, non? Ui, e non vexas tío ben que o fai. Está adestrando todo o día. Un clarete, Pereira. Nin clarinetes nin gaitas. Isto é un bar, non unha orquestra. Un viño clarete, pasmón.
Un viño ás 4 da tarde. O clarete é moi bo para a circulación. Se os bares serviran todo o que bo para a circulación, teríamos que poñer tapas de semáforo. Este viño é clarete. E logo, é branco que é o máis clarete. Os tintos son máis escuretes. Que paciencia, señor, que paciencia. Arrastro. Aí van as 40, non matan, pero atormentan. Sempre tes que facer un verso cando levas unha baza, non sabes xogar calado. O que ti digas, virulilla. Moi gracioso esti, bandallo, a ver se tes tanta gracia cando perdas, Como Chinchimoni gaño eu sempre, agora xogades o tute, non? Xogamos as cartas, porque xogar contigo, Chinchimoni, é como a pegarlle a un neno, cousa da busóns. E zoscarlle a unha miñoca verde, que? Un delito ecolóxico, é unha especie protegida, miro. Ah. E ti cala a boca que me desconcentras, cuñado. Estoulle dando, Antón, unhas leccións de tute. Si, unhas leccións de carallo. Son de tute ou son de carallo? Va, uns clientes da Caixa retáronme moi chulitos a unha partida e vou levar a paspallas de parella. Pois teñote visto con parellas máis guapas. Eu son un profesional, un monstro coas cartas. Sen cartas tamén es feo da bondo. Va, pero ti cala, cuñado, que de tute non sabes. Que non? Levo eu cada tute atendendo o bar? Xa vexo, xa. Debes estar cansadísimo. Moito, pero agora sento un pouco e que traballe... Que traballe Balbina. Iso, que traballe Balbina. Balbina, precisamente estaba eu dicindolles que ando apuradísimo. Aquí aínda vai haber máis que palabras. Ño, que ramuda está, que lle pasa? Parvadas de mulleres. Quere ir de vacacións. E pensarás que é unha idea de bombeiro. De bombeiro non, é idea dela. O que non sei é de onde a sacou. Da cabeza, cuñado, que pasa que como a ti non tes, non sabes diso. Vale, non teño cabeza. E iso que ten que ver coas vacacións. Pensa un pouco, non che gustaría pasar uns días rañando a barriga? Rañando a barriga, sí. Na praia, vendo as mozas en topless. Iso tamén. E dormindo a sesta, comendo paella. Sí, pero o que Balbina quere é ir de vacacións. Eu, cando era neno, querei farto as vacacións. Sempre tocaba ir a aldeas a echar as patacas. Pero ti que dis? Podes ir ao Caribe se queres. Sí, non quero ir a aldea a recoller as patacas que son miñas, vou ir a recolleras do Caribe. Pero esas eran as vacacións de antes. As vacacións modernas consisten en non facer nada. Sí. Claro. E nada de patacas. Nada, as patacas comiste e punto. As 20 en espadas, no teu lombo, están cravadas. E aínda vas levar unhas lamazadas, poeta do grelo. Seguro que ir de vacacións é non facer nada. Seguro, e xuroche que sei o que quere dicir non facer nada. Daquela teño que falar con Balbina. O das pintadas mancha moito. Non sería mellor organizar manifestacións? Pero pintar é moito máis divertido. E isto que quere dicir? Que as baleas están en perigo. Eu tamén estuve en perigo. Aínda non sei. Non me vas comparar un bocata de xamón co futuro do planeta. Non, o bocata de xamón é sempre máis importante. Anda, anda. E apura, que aínda nos van pillar. Ois, na túa casa ten colacao? Sí. Aquí está a proba material. As pingas de pintura conducen ao bar suízo. Vaille caer o pelo algún que eu sei. Coge tu sombrero y póntelo. Vamos a la playa, calienta el sol. Miro, pero a que ven esa antroidada? Non queres ir de vacacións? Sí. Pois iso, estou ensaiando. E necesitas ensaiar para ir á praia. A min non me gusta improvisar. Pero en Roma non hai praia. Como que non? E logo, que vacacións son esas? Podemos pasear, visitar museos, ir ao teatro, comer nunha trattoria. E cando imos descansar, se temos que facer todas esas cousas? Italia é un país cheo de monumentos. Xa verás como volves moi cultivado. Cultivado? Ui, que carallo. Ao final vou ter que recoller patacas como cando ia á aldea. Pelos que crecen debaixo do nariz. Eu non teño pelos debaixo do nariz. Ah, sí. Aquí todos temos pelo, pero non lles puxen nome. Que, señora Carmen? Xa marcha para a Asociación da Terceira Idade? 10 minutiños. Xa. E as empanadas?
Se os da asociación queren empanada, que a fagan. Eu non vou ir cargada. Digo que se non pensa facelas empanadas. Tua nai faise a parva e marcha para a asociación toda a mañá. Iso é desde que se fixo bella. Antes non se facía a parva. Cando tiña 30 anos menos, non era da asociación da terceira idade. Insecto que se alimenta da bosta das vacas. Esta sí que a sei. Cuñado. Cuñado non cabe aí. Se non cabes, cortamosche cabeza e listo. Pero que che pasa? Así que ir de vacacións e comer paella é rañar a barriga. Claro, ponme unha cervexanda. Non te iré de xogar as cartas. Eu son un monstro cas cartas. Ti és un pasmón do nabo. Eu non teño a culpa de que a partida fose de póker e non de tute. Eu nunca dixen que soubera xogar o póker. Pero de que falades? Da partida de cartas de onte, perdemos ata a camisa. Perdíchela ti. Eu non soltei ningún can. Porque xogábamos cos meus cartos, Valdreu. Quen anda xogando os cartos ao póker? Este inútil. Vaya, E canto perdiches? 4 pesos. E os que lles deixaches a deber aquel par de moinantes. Non quererán cobrar o resto. Xogábamos por divertirnos. Eles non paraban de rir. E canto máis gañaban, máis se divertían. As débedas hainas que pagar, Antón. Xa, ponme uns cacahuetes, anda. Non quedan. Vai a bardo grelo, sen cacahuetes. Caminero, Kiko, Luis Enrique... Teño os cromos de todos menos de Raúl. Por que Raúl non sai nunca? Non se queixe. Os que temos bar, tampouco podemos sair nunca. É o máis escravo que hai. Este tipo tan ceo non me gusta nada. Se deixara entrar só os guapos, teria que botarte dunha patada no cu. E que desexa? Busco o cromo de Raúl. Se cadra non o consigo. E tamén busco a Antón Santos. Pero ese sí que vou encontrar. Antón non está, Non estás. Non. Pois é unha pena, porque lle quería falar dun regaliño dos meus xefes. Pódemo contar a min e xa lle darei o recado. Sí, que regaliño é ese? Uns zapatos de cemento para que xogue o póker no fondo do mar, se non paga o que debe, antes das 12 desta noite. De cemento? Gustan os zapatos de cemento, entón? Non, eu prefiro os máis lixeiriños. O que non estaba é este. Paga, ou vas facerlle compañía ás nécoras. Non será para tanto. Iso. Se non pago, que? Podes probar se queres, Catrollo. Catrollo, sen faltar, Como dis? Que sen faltar hoxe pago. Como que pagas? Os zapatos non eran un regalo dos seus xefes. Moi gracioso, Calborota. Adeus, paspanciños. A ver se cambio a Romario e Alfonso por Raúl. Sí. Sí, marcha, antes de que leves unhas lavazadas. Tranquilo, Paspi, eu daballe unha así e outra do revés, pero hai que saber conterse. A boas horas saen os heróis. A ver, pódese saber canto diñeiro perdestes nesa partida? Xa cho dixen, 4 pesos de nada. E tanta leria por 4 pesos. Toma, 5. E dame a volta. Quen di 4 pesos? De 40.000. Mais ou menos. 200.000 pesetas. 200.000? Sí, se non pago son home morto. Ademais, que vai ser dos meus fillos? Que non tes fillos. E ti de que parte estás? Non te preocupes, cuñado. Sabía que podía contar contigo, Mino. Eu ocúpome de darlles de comer aos teus fillos cando os teñas. E como vou telos? Eses son capaces de botarme ao mar. Eu bastante fago con darlles de comer. Non quererás ademais que tamén fabrico aos teus fillos. Aí ten razón o Miro. Malviniña, vas deixar que maten o teu irmán querido por esta parvada. Quen che manda xogar o póker con esa xente? Déixame os cartos e non volvo coller unha baralla máis na miña vida. Ando pagando a hipoteca do apartamento. Non teño unha cadela. Os bancos non poñen cafés e os bares non facemos préstamos. Telo corazón de pedra, cuñado. A muralla de Lugo tamén é de pedra e ninguén se fada por iso. Será mellor que pase pola caixa. E para que? Se botan Antón ao mar non vai necesitar caixa. A caixa da Forros. Sacarei os cartos que nos devolveu Facenda. E as vacacións? Terán que esperar. Se lle damos 200.000 pesetas a este mona, aínda temos 100.000 para pintar o bar. Gracias, Malviniña. De gracias nada. Con volta. E xa estás deixando o póker. Burro. Trae cacahuetes que non hai. Sí, traille cacahuetes a mona. Que?
Parece que vas a ir desta. Ti cala, que a metade da culpa é túa. E a metade deses cartos son meus. E agora vou quedar sen vacacións en Roma. Pero se ti non querías ir de vacacións a Roma. O que non quería era perder eses cartos por culpa dun pailaro que cometí. Agora nin cartos, nin vacacións, miro. Eu quería comer paella na Giralda de Roma. Podémolo recuperar todo e gañar máis aínda. Ah, sí? E como? Pedíndolle lo desquite. Ah, non. Comigo non contes. E quen falou de ti? Miro, e máis eu amañámonos de cine, cuñado? Xa vos levarei flores ao cemiterio. Vale. Que quicho dicir? Nada, desexounos sorte. Ti sabes xogar o póker, cuñado? Claro. Tira o dado, move a ficha e se comes, contas 20. Iso é o parchís, pasmón. Ah, sí. Xa o sabía. Era para asegurarme de que ti non confundía o parchís co dominó. Ajá, falamos do póker. Iso do póker. Ben, xa che darei unhas clases. Agora, o importante é chamar eses tipos. E con que cartos imos xogar? Xogaremos cos do meu socio. Hai que estar mal da cachola para ser o teu socio. Sí. O meu socio es ti. Ah, non, diso nada. Escoita, Balbina vai me traer 200.000 pesetas para que salde as contas con eses moinantes. Sí. E ti tes 100.000 máis das que vos devolveu Facenda. Esas tamén están na caixa. Ajá, sí, pero non por moito tempo. Como que non? Que nos vai levar? Eu, pasmón, para xogar esta noite. Ah, claro. E con que diñeiro pintamos o bar? Co que imos gañar podes pintar 100 bares. De verdade? E para que quero pintar 100 bares? Xa teño un só. É un exemplo, cuñado. Hola, son Antón Santos. Sí, queríalles propoñer unha solución para ese asuntiño que temos pendente. Eu e o meu novo socio pensábamos en botarlles outra partidiña. Sí. Ajá. Ala, o que me faltaba hoxe. Que me caesen os cacahuetes. A señora Balbina Santos? A que ven tanta formalidade, Abelino? Hai confianza. Ah, non, os trámites oficiais hai que facelos ben. Que trámites? Multa por vandalismo e estragos contra a paisaxe urbana. Por 4 cacahuetes. Eu non nos deixei caer no chan adrede. Estes problemas hai que collelos pronto. A xente empeza por delitos pequenos e acaba matando o presidente do goberno. Non estarás exagerando, Abelino. Non, señora. Digo yo por experiencia. Este toleo. Empecemos polo principio, Isto é unha baralla. Baralla. Que está formada por todas estas cartas. Non vayas tan a presa, que non me dá tempo a anotar. Ui, que carallo, cuñado. Balbina, agarda iso. Cacahuetes. Mira palabra. Antón, 200.000 pesetas. Que sexa a última vez. Ajá. E que non te volva a ver eu cunhas cartas na man. Cartas? Eu xa non sei o que son cartas. Se ti tampouco sabes, imos listos. Que andades argallando? Nada, estábamos pensando en como recuperar estes cartos para que poidades ir de vacacións. Sí, eu teño moitas ganas de ver o famoso circo romano. Os leóns, as nécoras, os tigres. O circo romano está en ruínas, miro. Pois xa botaremos unha man para que volva a funcionar. Por que non imos arriba a seguir pensando, Pensando vos? Ui, dadesme medo. Por iso marchamos, para non asustarte. Era o que me faltaba. Unha multa porque me caeron 4 cacahuetes. E vostede onde vai? A coller estas favas. E non lle van facer dano así, sen cocer? Non, muller, son unhas favas moi tenras. Necesitas para un negocio. A nai por aí vendendo favas. E o fillo que quere ir ao circo para ver as nécoras. Estamos apañados. Nesta baralla faltan cartas, non hai cabalos. Porque é francesa, Nas barallas francesas, en vez de cabalos, hai raíñas. Xa, pero sen cabalos os reis teñen que ir andando. A ver, que levas, cuñado? Como que levo? As cartas que ti me deches. E para colmo teño 4 iguais. Ño, 4 ases, iso é póker. Xa sei que isto é póker, non vai ser o dominó. Que levas un póker, pasmón? Unha das mellores xogadas que hai. Ai, sí. Te la sorte dos parvos.
ambos, Sorte. Hai que saber. Arrastro. Que arrastras? No póker non se arrastra. Pois de oca a oca e tiro porque me toca. No póker tampouco hai ocas. Entón que carallo se fai? Ti mira las cartas e se levas unha boa xogada, apostas. Que faz? Mira as cartas, non? Só podes mirar as túas. Estas tamén son miñas, que as comprei no Corte Inglés. Vaina. Hola, que vai ser? Non está Miro. Pois aproveita, come un bocadillo de xamón con xamón. Agora mesmo. Hola, mamá. Teño correo. Estou esperando unha carta da consellería. Ainda non veo o carteiro. E isto? O garda Avelino que toleou. Quere multarme porque me caeron uns cacahuetes na rúa ou algo así. É unha multa, pero aquí non fala de cacahuetes. Ah, non? Non, é por pintar monadas nas paredes da rúa. Eu non pintei nada. Ti non, Migueliño. O garda pillou un infragante. A ver. 50.000 pesetas. Sí. E lembra, se non levas boas cartas, non apostes nesa xogada, Ben, temos que ver algo. Ver que? As obras de arte do teu fillo. Migueliño é un artista. Sí, e non vexas como se cotiza. A 50.000 pelas cada obra. Saiunos un Picasso, rapaz. Pois está moi ben. Pode pintar el o bar e así aforramos cartas. Os cartos dos pintores xa os gastamos na multa. Pero unha vez que os tiñamos non podemos pintar o bar. Nin vas coñecer Roma, mamá. Tranquila, irmanciña. Ti cala, que quedo sen vacacións pola túa culpa. Seguro que os cartos aparecen por algún sitio, cuñado? Seguro. En fin, marcho. Vémonos esta noite na partida. Adeus, artista. Fixeche la boa, Hola. Non corras tanto, campeón. Que? Pareceche bonito. Non está tan mal. Iso mesmo penso eu. Ti cala. Sabes canto custa? 50.000 pesetas de multa. Salvar o planeta ten o seu prezo, mamá. Pois ese prezo valo pagar ti. Vasmo descontar da paga dos domingos. Pois sí. Ben, unha parte da pasta para ti e outra para min. Non vai ser a Balbina. Deitouse cedo. Está moi disgustada co de Migueliño. Xa verás como lle pasa o disgusto cando vexa os cartos que gañamos esta noite. Ois, que vale máis? Unha parella de setes ou un trío de ases? Ti pasa dos pequenos detalles, sempre directo ao póker. Está todo listo? Todo. E os cartos que lles debes os meus xefes, miñoca? Primeiro botamos a partida e logo facemos contas. Pois veña. Non parecen moi simpáticos. Hola, boas noites. Boas. Que reparte? Eu mesmo. Quen reparte as cartas? Con estes... As cartas. Con estes non se xoga. Pois se non queren xogar, collemos os cartos e marchamos. Pero ti que fas, cocoliso? É o meu cuñado que é moi bromista. Vai. Listo. 50. Vou. Eu non vou. Eu tamén quedo, que estou pasando moi ben. Que se acepta a aposta, pasmón. Claro. Levo 3 ases. Agora xa saben as cartas que levas. Non te preocupes. Saben que levo 3 ases, pero non saben cales son. Vale. A ver, falas. Póker. Ño. De setes. Escaleira de color. Eu tamén teño unha escaleira de color. Sí. Pero ti non tes nada, que escaleira de color. Alá, unha escaleira de color verde que teño no fallado. Miro. Que pasa? Vale máis a negra. En fin, se non tedes máis cartos, é mellor que pague lo que debes. Sí. E como vai pagar o que debe se non temos máis cartos?
Estás de broma, berberecho. Como que non temos máis cartos? Veña, a última man, Pensa algo, cuñado, non saímos vivos daqui. Ei, aquí hai unha vella que quere entrar. Claro que quero entrar. Hola. Mamá! Unha partida de póker. Podo xogar? Señora Carmen, é mellor que vai a dormir. Isto é cousa de homes, Cousa de homes. Na asociación da terceira idade, a campeona son eu. Anda, fora dai. Veña. Mamá. Non lles importa se xogo con favas? Con favas? Sí, é como facemos na asociación. Mentres teña cartos para cambiarlos logo polas favas que perda. Xa veremos, xa veremos. Mamá, estás segura de que sabe lo que faz? Iso preguntábame eu cando naciches ti. Escaleira de color. Sorte negra, mala sorte. Esta bella sabe latín. Que escándalo é este? Dalles duro, mira. mamá, dalles. Miro. Sí, señora Carmen. Onde vai Miro? E 10.000 máis fan 600. Foi un placer, señores. Sí, seguro. Mamá, recuperache as 300.000 pesetas. E gañei 300.000 máis. E tamén podemos facer unha fabada. É vostede increíble, señora Carmen. Mira que ben. Iremos de vacacións e pintaremos o bar. Sí. E repartiremos o resto. Sí. No. Balbina. E ti, que? Ias devolver eses cartos que debías e esquecer o póker. Muller, todo ten unha explicación. E ti, ias me dicir mañá que colliche los cartos que quedaban na libreta para xogar unha partidiña. Eu ia dicir iso. Sí, exactamente iso. Eu son parva. Muller, cada un é como é. E con vostede xa falarei, señora Carmen. Ata mañá. Deixe eses cartos aquí. Mira polo lado bo, Balbina. Agora podes ir de vacacións. Sí, penso ir, sí. E podes pintar o bar sen que che custe un peso. Tamén, non me vai custar un peso. E vas pintar o bar sen que che custe un peso, Valdreu. Eu quería dicir que podía pagar os pintores cos cartos que gañou a tua nai. Eu quería dicir. Ti es un mona. E se ti soubese xogar o póker, a partida estaría gañada antes de que espertase Balbina Pasmón. E se soubeses ti, non pasaría nada, miñoca. Miro. Veña, que o que tedes que pintar son as paredes. Onde ides? A Roma, papá. Cos cartos que eu gañei ao póker. Pero ti non era la grande inimiga do póker, Balbina. Ai, do póker sí, pero non das vacacións. Que, Miguel, como vai iso? Ainda nos queda para todo o día. E ti, que tal? Aquí, sen un bocata nin nada. Dalle duro, Pepiño, que xa chegará a hora do bocadillo. E cando rematedes aquí, axudade os rapaces a borrar as pintadas da rúa. Eu? Foi a condición do Concello para quitarnos a multa. Que o pasedes ben. Dentro dunha semana estamos de volta. Ata logo. Mándanos unha postal de Roma, Chao. Pola túa culpa quedei sen vacacións. Pola túa culpa é o póker. Pero espera, que che darei escaleira de color. Quieto, cuñado. Toma color, bandallo. Non empeces, cuñado. Non me toque la cabeza. Que non me toque la cabeza. non me Toma color. Vas pinta o bar, pero cuñado, para. As 40 non matan, pero atormentan. Tes que facer un verso cada vez que levas unha baza. O que te digas, virulillas, pero xa che gañei outra partida. Eu son un monstro coas cartas. Un monstro coas cartas. Pois en elas tamén és bastante feo. Aquí se comes unha ficha e contas 20. Iso é no parchís. Aquí non hai fichas e non se come nada. No parchís. Anda, deixa de pasmar e saca un pouco de xamón.
Pero non acabas de dicir que aquí non se come nada.